Na Serra da Groba, dous son os protagonistas senlleiros. O primeiro protagonista é a paisaxe, as vistas da ría de Vigo e de todas as rías baixas nos días despexados son abraiantes. O segundo son os garranos. O protagonismo dos garranos non é cousa de agora, leva sendo así desde hai miles de anos. Os petróglifos do outeiro dos Lameiros así o reflicten. O panel principal do outeiro dos Lameiros é unha gran parede granítica vertical dunhas dimensións aproximadas de 15 por 5 metros, densamente decorada con petróglifos, sendo un dos conxuntos máis destacables do noroeste peninsular. O que o fai particularmente singular é a concentración de motivos zoomorfos. Hai decenas de garranos esquematizados, ao redor de 70 ou 80 figuras, que se van ordenando no panel, maioritariamente orientados nun mesmo sentido. No centro aparece ademais unha figura ovalada complexa e outras composicións como coviñas, círculos concéntricos, reticulados e estrelas. En síntese, o garrano pasa a ocupar o protagonismo na narración do panel, ben como presa, ben como vehículo, ben como emblema social ou ritual.